Son de San Ciprián e con 15 anos empecé a navegar. Comezo a ir a Gransol no ano 77, nun barco que se chamaba o Estrella de Belén. Un barco de madeira construído en Foz no ano 1963. As condicións eran pésimas, malísimas. Acabábase coas maus. Tiñamos as maus todas cortadas e picadas, e falando así clara e francamente, para aliviar o dolor das picaduras, dos dentes da merluza e das mallas das volantas, tiñamos que mexar por elas, para aliviar o dolor e seguir traballando. E dormir 2 horas no rancho de proa, en catres de madeira, con tablas de madeira e con colchóns de folla de maíz. E capeamos moitos temporales, moitos. Homes de ferro en barcos de madeira. Homes de ferro porque son homes duros, e barcos de madeira porque non son barcos para ir a Gransol, pero as circunstancias obligaban que non había outros medios. Hemos chegado a terra co barco medio desarbolado, medio desfeito. Reparabas o barco e volta para Gransol outra vez. En Gransol quedou moita xente. Non se fala disso, pero hai que falar porque é pura realidade e foi o que foi. Cando parabas para comer, adormecías e moitas veces podías meter a cabeza na pota ou no plato, que eran potas. Daquela eran unhas potiñas pequenas con 2 asas que tiñamos, que non había platos nin había nada, e comía comer na mão, comer así coa pota na mão. E se estaba bon, estabas comendo na coberta e volvía un golpe de mar e levábache todo. Se non te levaba a ti, levábache a pota. E entonces, cando íbamos comer, esa media hora escasa que botábamos para comer, empezabas a dar cabezadas. Estaba o sono moi retrasado, pero non dormías. E sin váter. Cando tiñamos que facer as necesidades, había que botarse pola barandilla e agarrarse ben. E se vía un golpe de mar, levábate e ali quedabas. Medo non tiñamos. Precaución sí, pero medo non. Porque o que ten medo vai a Gransol unha marea e xa non volve. E nosotros, de feito, fomos e volvimos. Unha marea a Gransol solucionamos os problemas todos da casa. Todos. A familia dicíame que fora unha marea que me quedara. Pero non. Non. Con unha marea solventáronse moitas cousas, pero coa segunda marea solventáronse máis e coa terceira máis. Pero dixen eu, a terceira vai a vencida. Gransol para quen queira. Eu cambio de barco e cambio de oficio. E así foi. Chegábamos queimados, máis que queimados. Por iso que moitas mareas, os que as botaron, acabaron como acabaron, hai que dicilo. E os que non botaron máis que 3, 4, 5, 6 mareas, algún deles estamos aquí, poucos, por desgracia. Salud, dinero e amor. El que tenga esas 3 cosas que le dé gracias a Dios, ese é o refrán. Pero a ver, daquela había que ir a Gransol para ter esas 3 cosas. Unha pedía a outra. Se non ibas a Gransol, seguías como estabas.